Oe, doutor Viso, grazas un día máis por estar connosco. Dende logo que sí, a verdade é que onte xa falábamos deses puntos do país no que a electricidade ía e viña e iso provocou que moitos electrodomésticos puideran estragarse. Entón, nos hoxe queremos saber, Yaiza compañeira, que podemos facer, como contactamos cos seguros para ver se podemos dar parte destes electrodomésticos estragados. Pois mira, Rocío, antes de poñernos en contacto cos seguros, o que temos que facer é saber se este evento vai ser ordinario ou extraordinario. É dicir, se é ordinario, estes consellos, estas pautas que imos dar agora serán as definitivas, e se é extraordinario, aí xa cambiaría a cousa. Entón, no caso de que efectivamente sexa ordinario, non? O primeiro que temos que facer é basicamente ver que temos cuberta na nosa póliza de seguros. É dicir, que cousiñas nos cobre, que cousiñas non, e aí xa pois iremos coa verdade por diante. O segundo é que, pois, seguramente a xente ao longo do país o que máis lle preocupa foron, xa comentamos, esas neveiras, eses arcóns, se a carne da matanza, o polvo conxelado, o pito, as fabas que temos aí no conxelador que se perderon. Entón, a póliza de seguros cubriríanos esta eventualidade? Pois sí, a póliza máis básica de seguros cubriríanos esta eventualidade, así que os nosos alimentos estarían cubertos. Seguimos por outra das preocupacións seguramente máis estendidas ao longo do país. Os electrodomésticos, os microondas, as neveiras, os fornos, seguro que algún puido queimarse, incluso non funciona. Entón, o seguro cubriríanos esta eventualidade? Pois tamén os nosos electrodomésticos estarían cubertos polo seguro, así que podemos estar tranquilos tamén por esta parte. Outra das cousas, especialmente que seguro que preocupa no rural, son as bombas dos pozos da auga, incluso a maquinaria agrícola que funcione con electricidade, seguramente as muxidoras ou a xente do rural que teña esta eventualidade. Entón, as pólizas de seguros cobrennos isto? Pois tamén. Así que por esa parte tamén estaríamos cubertos. Entón, unha vez teño algún destes danos, algunha destas situacións, que teño que facer? Pois collemos o teléfono e imos sacar unha foto ou un vídeo dese estrago, dese dano. Así, pois a aseguradora mandámoslle que, efectivamente, podo demostrarche que teño isto estragado, que non funciona ou incluso que ten danos visibles. Entón, agora, quérome poñer en contacto co seguro. Que teño que facer? O primeiro, o que comentábamos, revisar a póliza, ver que cousas nos cobre e que cousas non. Despois, poñernos en contacto coa nosa aseguradora, coller o teléfono e chamar. Seguramente nos pidan que faigamos un escrito e unha vez teñamos ese escrito, todas as probas que poidamos aportar, sexa pois eses vídeos, esas fotos, algunha factura ou incluso informe técnico, todo servirá para que a aseguradora nos poida cubrir eses posibles danos que tivemos na xornada de onte.